Decidir se a prórroga que o Goberno en funcións de Mariano Rajoy concedeu a Ence para permanecer en Lourizán ata o 2073 é legal ou non. Esta é a cuestión sobre a que ten que pronunciarse a Audiencia Nacional, que hoxe se reuniu para deliberar sobre os recursos presentados polo Concello de Pontevedra, Greenpeace e a Asociación pola Defensa da Ría. Hai moitos razóns para pensar que a sentencia vai a ser favorable aos posicionamentos do Concello, non? De todas formas, se non for así, pois nos vamos a seguir loitando, porque entendemos que temos a razón e o dereito, como tuveron outras cidades de todo o mundo e do Estado, pois a deslocalizar empresas e mellorar a súa calidade de vida. Tanto o alcalde como a PDR xa anunciaron que se a sentenza da luz verde a prórroga recorrerán a decisión, dispostos incluso a chegar á Xustiza Europea. Se finalmente a Audiencia Nacional se pronuncia en contra, Ence terá que marchar no 2033. O que non é asumible é saltarse a legislación vixente e manter unha concesión máis alá do 2033. Eso é inasumible. Que poda haber un período transitorio se efectivamente hai vontade de trasladar, bien, pois a non nos parece mal, non? Fernández Lores destacou a postura do Comité de Empresa que na reunión que mantiveron todas as partes en Madrid coa ministra de Transición Ecolóxica apostaron por buscar alternativas á ría, algo no que tamén insiste outro partido do goberno pontevedrés, o PSOE. Nós o que esperamos é que a audiencia sexa inmune ás presións do IBEX 35, que sabemos que existen. Creemos que Ence ten xa pouco recorrido na ría de Pontevedra e que, en cambio, ten moito recorrido económico na comarca de Pontevedra e neso temos que traballar. Quen non ve viable esta opción é a Xunta de Galicia. A Administración Autonómica e o Partido Popular alíñanse coa pasteira e ven a súa continuidade en Lourizán como a única opción. Entendemos que nestes momentos non é unha opción non garantir a continuidade de Ence e, por tanto, esperemos que o Goberno poda reaccionar. A decisión da Audiencia Nacional coñecerase nos vindeiros días.